A castaña que rebentou de risa. Érase unha vez unha castaña, unha palla e unha brasa de carbón. Ían camiñando cando de súpeto atópanse cun río e non sabían como cruzalo. A castaña, moi lista, propuxo o seguinte: xa que a palla flota na auga, eu subireime enriba dela e levarame nadando á outra beira do río. Logo volverá por ti pola brasa de carbón. A brasa de carbón e a palla pareceulles ben e fíxose así. Primeiro, a palla levou a castaña e despois foi pola brasa de carbón. Mais a metade do río comezou a sentir que se queimaba coa calor da brasa de carbón e dun movemento guindou na auga. A castaña deulle un ataque de risa. Ría tanto e tan forte de ver que a palla caera á auga que rebentou. Primeiro chegou a palla, toda chamuscada. Mais tarde chegou a brasa de carbón, completamente apagada e enchoupada. E as dúas estaban moi cabreadas, porque cando elas o pasaban mal, a castaña rira. Mais cando viron que a castaña rebentara o seu pelexo, compadecéronse dela e foron buscar un xastre para que lle remendara o furado. Pero o xastre só tiña un anaco de cor de tea máis clariño co da súa pel e tivo que amañala con esa cor. Por eso, agora se di que as castañas teñen un trozo de tea de cor máis clariño.